Pois ben, acaba de chegarme un novo libro, así que imos facer a apertura do sobre. Imoslo facer así dunha maneira rápida, a ver se consigo abrilo sen rompelo. Vamos a ver, bueno, imposible. Vamos a ver, estaba empechado este sobre. Moi ben, imos ver o que hai aquí dentro. Aí está. Temos por aquí o libro, temos por aquí tamén unhas cousiñas que me chegan. Hai algo máis por aquí? Si, hai algo máis. Imos ver, vamos a ver, apartamos isto. Temos aquí esta lámina. Imos ver agora de que vai isto. Temos aquí a lámina e temos tamén, pois, uns autocolantes ben fermosos, vel aquí están. Este é o libro que me acaba de chegar agora mesmiño. Bueno, pois imoslle botar unha olladela. Falamos do libro Mundo Carne, de Brancatrigo, un libro publicado por Malafera, pola editorial Malafera. Como ben podedes comprobar, é un libro ben bonito. Temos aquí a lapela, co logotipo de Malafera, hai que lelo. E aquí temos o novo libro, coas ilustracións, o novo libro de Brancatrigo, cunhas ilustracións ben bonitas, ben chulas, ben curiosas. Moi ben, pois, velaquí o temos, novo libro que me acaba de chegar. Velaquí esta apertura de libro. As ilustracións son de Octavia Russo, e con estes detalliños que temos por aquí. Estes autocolantes e esta fermosísima lámina dunha das ilustracións deste poemario que me acaba de chegar a casa. Este Mundo Carne de Brancatrigo.